volveu a memoria restaurada de Isidro Parga Pondal á Facultade de Química da Universidade de Compostela, da que foi profesor e posteriormente expulsado polas autoridades franquistas. Estamos seguros que desde a descuberta do busto realizado polo escultor José Molares na entrada principal da facultade, o alumnado do centro ten un maior coñecemento do labor científico da figura máis senlleira das ciencias do século XX. Don Xesús Alonso Montero, presidente da Real Academia Galega, arroupado pola comunidade universitaria, empresarios e cargos institucionais, entre os que se atopaban o deputado don Carlos Enrique López, en representación da Deputación Provincial da Coruña, louvou a figura de Parga Pondal referíndose á importancia do traballo que desenvolveu tanto nas aulas universitarias como no Laboratorio Xeolóxico de Laxe, do que foi creador e director. A continuación, no Salón de Graos da Facultade desenvolveuse un acto de afirmación de galeguidade empresarial protagonizado por empresarios e empresarias que anunciaron a incorporación da lingua galega ás súas actividades. A decana da Facultade de Química abriu o acto lembrando a importancia de Parga Pondal no ámbito universitario. Isidro Parga Pondal chegou a esta facultade, entón Facultade de Ciencias, no ano 1923, nos momentos fundacionais do que era entón a Facultade de Ciencias, que máis adiante dividiuse en distintas facultades. Foi un dos primeiros profesores de Química Analítica neste centro. Neste ámbito realizou traballos moi importantes, quizáis menos coñecidos, como, por exemplo, o desenvolvemento de un método para a extracción do iodo das algas mariñas, unha importante riqueza das nosas costas, que despois foi aproveitado na creación dunha empresa dedicada á obtención de iodo, tamén para resolver un problema que existía naquel momento, que era que o cemento que se utilizaba en Galicia viña de fora, non se podía fabricar en Galicia. Ele estudou os minerais e o procedimento para poder fabricar o cemento na nosa terra. Por outra parte, en paralelo ao seu labor no Seminario de Estudios Galegos, foi o profesor Parga Pondal o creador do Laboratorio de Xeoquímica desta universidade. Xunto con outros profesores galegos, outros profesores destacados daquela xeración, e intelectuales e científicos do primeiro terzo do século XX, Isidro Parga Pondal impulsou a modernización da nosa universidade, tanto no ámbito da docencia, traballando por unha docencia máis participativa e mellorando as relacións entre profesores e alumnos, así como en a introdución da investigación en estreita relación coa actividade docente. Don Ricardo Gurriarán, biógrafo de Parga Pondal, na súa intervención incidiu na importancia da modernización da Universidade Galega. A que responde o seu desexo de modificar as estruturas, porque de feito Parga Pondal foi unha icona daquela xeración que, movido por tres elementos, un sentido de europeísmo, unhos efluvios do rexeneracionismo, con aquel famoso discurso de Rodríguez Carracido dicindo que a química non se podía ensinar nada máis con libros, sino que precisaba de laboratorios. Esa idea, xunto con ese europeísmo, e ter sido estudante na Universidade de Madrid cando estaban vindo as primeiras fornadas de profesores formados en ampliados os coñecementos nos centros máis punteiros de Europa, que foron profesores del, consigue aplicar con posterioridade unha metodoloxía e unha didáctica moi acorde coa modernización das obsoletas estruturas universitarias que había en Santiago. É dicir, hasta a chegada de Cadarso, que é a última pata deste tríptico no que pivota o ideario educativo e a actitude docente de Parga, é o profesor Rodríguez Cadarso, que modifica ou muda absolutamente as estruturas universitarias. Con Cadarso rematamos un período de universidade obsoleta, ancorada no 19, no que a endogamia, o memorismo, a distancia alumno-profesor, etc., tal, son o elemento consustancial da actividade docente na universidade. Coa chegada de Calvet, Parga, Martín Sauras, etc., tanto a metodoloxía pegada ao laboratorio como o excursionismo científico, é dicir, os principios de ensino activo, se poñen en marcha
empeza a muda. Nunha universidade democrática, nun escenario da República con motivación logo de sair dunha dictadura de Primo de Rivera con un marco moi mermado de movimento, e o reitor Cadarso posibilita un cambio infraestructural, un cambio de ambiente e unha universidade que de mirarse para dentro empeza a mirarse para fora, mesmo coa emigración, contando coa emigración americana, galega en América. O presidente do Foro, Enrique Peinador, don Xosé González Martínez, insistiu na necesidade de artellar estrategias de comunicación que permitan chegar a todos os sectores sociais e nomeadamente o empresarial. Desde aí ben tempo vimos teimando na necesidade de reformular os métodos para conseguirmos que a lingua galega chegue a outros espazos que tradicionalmente careceron de interese para o galeguismo da posguerra. O ensino e o ámbito literario foron os protagonistas do relato da normalización lingüística durante estas últimas décadas, sen que por iso se experimentase na sociedade unha maior preocupación polo uso do noso idioma. O discurso da identidade galega, polo tanto, ten que reformular os seus métodos de traballo, dotarse dunha didáctica máis eficaz e dunha pedagogía afable que funcione na transversalidade. Temos que pasar do resistencialismo combativo e por veces tamén victimista a un activismo socrático onde todos nos impliquemos para xerar dinámicas atractivas no ámbito familiar, na vida social, na vida profesional e, como é este caso, na vida socioeconómica. Cifrar o futuro da nosa lingua únicamente nas movilizacións reivindicativas é unha equivocación que o tempo demostrou inútil. Temos que chegar aos 2.800.000 de galegos e galegas e iso témolo que facer con máis realismo e prácticas motivadoras. Hai que mudar o estilo de facermos país, con propostas, como digo, innovadoras, comprensibles, prácticas, capaces de espertaren o interese dos nosos concidadáns sen apriorismos ideolóxicos. Os movimentos sociais interesados pola previdencia da lingua galega fan esta reflexión ou estaremos abocados a un debate estéril. Galicia precisa ser galeguizada con concurso de todos. Debemos despertar na cidadanía o orgullo de posuirmos un patrimonio cultural e lingüístico propios, artellar alternativas atractivas e eficaces para que o noso discurso estea presente en todas as instancias do poder e tamén da sociedade. Varios representantes de empresas anunciaron públicamente o seu compromiso de iniciar e consolidar un proceso de galeguización empresarial. As nosas actividades como asociación están dirixidas cada promoción e divulgación das actividades arqueolóxicas, así como a defensa do patrimonio cultural mirando pola súa implantación e difusión nesta comunidade e co obxectivo final da súa rentabilización social. Supoño que algúns de vos os preguntaredes que é o que fai exactamente unha empresa de arqueoloxía. Pois, ademais do obvio, es decir, realizar excavaciones arqueolóxicas, facemos estudios de impacto, prospeccións para planes urbanísticos, sinalizacións de bens patrimoniais, traballos de documentación histórica, desenvolvemento de rutas turísticas, interactuando cos máis diversos sectores productivos, dende a construción ata o agro, pasando, lóxicamente, polo turismo. Como asociación de empresas dedicadas á cultura, o uso do galego resultou algo habitual desde os nosos inicios. Esa é a lingua, o galego é a lingua que usamos nas nosas reunións, na documentación da asociación e nas nosas actividades comuns. Pese a todo isto, somos conscientes de que queda moitísimo por facer. E este é un bo lugar para fixarnos metas e obxectivos cara ao futuro. Pensamos que un primeiro obxectivo debería de ser o de galeguizar a documentación administrativa, que ata o de agora non se está realizando en galego, sino en castelán, nas nosas empresas. Outro punto a curto prazo sería garantir legalmente os dereitos lingüísticos dos traballadores da arqueoloxía, incorporando este punto ao noso convenio.
Dende o mundo da empresa sempre se poderá facer moitísimo polo galego a nivel internacional e algúns, ata o último día da nosa vida, teremos a Galicia como medida de todas as cousas. Moitas gracias. Queremos deixar o noso testemunho de que entendemos a lingua como un valor que vende, que nos identifica cunha terra na que ondea a bandeira dunha natureza exuberante e de xente comprometida. É por iso que na nosa cooperativa, tanto a sinalética como a negociación colectiva fanse en galego. E as nóminas dende este mes tamén se farán nesta lingua. Temos as revistas bimestral, o calendario laboral, as comunicacións internas, sempre están en galego. Os envases dos nosos produtos que percorren todos os camiños de España son bilingües e sempre nos identificamos coa nosa cultura e co noso folclore etiquetando en galego. Felicitamos unha vez máis as nosas universidades por este compromiso e por esta proximidade cas empresas galegas na súa tarefa de fortalecer a conciencia de galeguidade, valorando tamén o apoio da Secretaría Xeral de Política Lingüística, así como no reforzamento e financiamento do noso país como marca. No nome do meu director xeral, don Jesús Méndez, e dende a Caixa Rural Galega, sentímonos moi agradecidos por estar convidados a este acto de celebración da galeguidade empresarial. A Caixa naceu en Lugo a finais dos anos 60 como cooperativa de crédito, coa denominación de Caja Rural Provincial de Lugo, nome que mudou a Caixa Rural de Lugo e posteriormente o actual Caixa Rural Galega. Unha entidade enraizada no noso país sendo un pulo para o desenrolo da economía social galega. Aínda que somos unha entidade privada independente de propiedade dos seus preto de 20.000 socios, mantemos colaboracións con outras cooperativas de crédito das distintas comunidades autónomas, entre as que está unha plataforma informática común a través da cal se realiza a emisión dos distintos documentos bancarios. O feito de utilizarmos a devandita ferramenta informática xunto coas outras caixas rurais fixo moi dificultoso conquerir que a aplicación usase a nosa lingua. Pero a día de hoxe a práctica totalidade da nosa correspondencia xa pode ser enviada en galego para todos os clientes que o soliciten. No presente ano 2015, o noso compromiso é ir máis aló, finalizando dito proceso coa implantación total do noso idioma na nosa entidade, tanto a nivel organizativo interno como a emisión de toda a nosa correspondencia e contratos en galego. Unha aposta máis por presumir da entidade galega que somos e, como adoitamos dicir, sen intereses comerciais máis aló de Pedrafita ou do Padornelo. Agardamos que nos vindeiros anos podamos estar aquí de novo celebrando xuntos a boa saúde da nosa institución e da nosa lingua. Sempre pensei e sigo pensando que o etiquetado en galego é imprescindible, porque cando salimos por aí falamos da terra, falamos de que temos viños atlánticos, falamos do entorno, temos unhas variedades que van en galego, a trisadura, o sousón, o caíño, o brancellao, o albariño. Eu non atopei aínda unha variedade que non fora en galego. E, lóxicamente, se estamos presumindo de que somos viños galegos, temos variedades galegas, que a terra de Galicia, os viños atlánticos, lóxicamente as etiquetas teñen que ir en galego e creo que é imprescindible porque a nos personalmente xa nos é unha carta de presentación dos nosos viños, de onde son, como se tratan e de todo o que conleva. Don Carlos Varela García, fiscal superior de Galicia, fixo fincapé na importancia da utilización do galego na empresa como un valor engadido. Tanto pola súa vitalidade, polo número de falantes, polo número de persoas que entenden, que a entenden aínda que non a falen, pola súa proxección internacional, así como pola súa condición de lingua oficial, os estudos agora realizados acreditan que os consumidores valoran positivamente o uso do galego nos tratos comerciais e na información de bens e servizos. Tamén os consumidores creen que aínda hai poucos produtos etiquetados en galego e que debería haber máis, é dicir, que existe unha demanda real non satisfeita polas nosas empresas. Desde esta perspectiva, o galego pode ser un elemento favorecedor da prestación de servicios e de produtos de consumo, converténdose xa que logo nun elemento de rendabilidade e de oportunidade de negocio. A súa expansión a este ámbito socioeconómico resulta, pois, fundamental.
Neste sentido, é preciso subliñarnos que o galego non estará normalizado ata que teña un uso normal en todos os niveis da empresa e nas relacións que a empresa mantén co seu contorno. Así ocurre nos países lingüísticamente normalizados, onde en todas as empresas úsase a lingua propia dese país. O reitor da Universidade da Coruña, don Xosé Luís Armesto, na súa intervención reivindicou o uso da lingua galega no eido da investigación e da empresa. Os científicos que traballan e que o fan en galego e que non ven suficientemente recoñecido o seu labor, reclamábamos ao Ministerio por encomenda da Comisión Interuniversitaria de Normalización Lingüística que se recoñezan os traballos científicos independientemente do idioma en que estean escrito, en este caso, nos idiomas cooficiais do Estado, e que se valore o valor científico do traballo e non o idioma en que está escrito, porque é un tema que todavía temos por recoñecer e por solucionar. Parga Pondal, internacionalización, globalización, estamos nun momento, universidade, se falaba da universidade de 1928, a universidade hoxe afortunadamente penso que está moito mellor do que pasou polos anos despois de 1928, e esa internacionalización e este momento de globalización pois é precisamente a formación e o coñecemento o que ten maior valor engadido. Daquela, como país, como universidade, como cidadáns, como empresarios, temos que poñer en valor esa formación, ese coñecemento e non caer nos erros que pasaron en outros tempos. Don Isidro foi expulsado da universidade por uns acontecimentos traumáticos, pero hoxe en día, como xa se comentou aquí, tamén estamos expulsando os nosos científicos da universidade. Estamos expulsando os nosos científicos do país e ese coñecemento e esa formación son fundamentais para o país, para a empresa, para a universidade. Daquela, entre todos, temos que conseguir que eso non sexa así. E ese valor engadido da formación e do coñecemento ten que aproveitarse o tecido empresarial. O tecido empresarial, entre todos, temos que colaborar para que entre universidade e empresa aproveitemos ese valor engadido, esa formación, ese coñecemento para mellorar o noso país. Así facemos país. O conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, don Xesús Vázquez Abad, relacionou o legado científico e galeguista de Isidro Parga Pondal coa modernidade empresarial. O exemplo do que foi autor de moitos estudos de investigación, como o trascendental mapa xeolóxico de Galicia, de quen deixou unha fonda pegada nas actividades do Seminario de Estudos Galegos, e de quen sabía que o progreso económico da nosa comunidade tiña que ir da man da nosa lingua e da nosa cultura. Por iso estamos aquí para renderlle un tributo de gratitude a quen soubo levar os valores importantes de Galicia, empezando polo idioma, a docencia universitaria e ao eido da empresa como factor esencial para que ao abeiro do impulso que queremos darlle á galeguidade empresarial nos unamos neste caso ás 3 universidades galegas e ao Foro Peinador para lle dedicarmos esta homenaxe. Un homenaxe que ven de coincidir nesta mesma semana coa presentación do libro de Ricardo Gurriarán sobre Parga Pondal publicado pola Deputación da Coruña. Pois ben, creo que todos entendemos que o punto de confluencia da cultura convencional e dos restantes aspectos que define unha sociedade de progreso está na apertura da mente, na capacidade para crear novas posibilidades a través da aceptación do que temos en cada momento. Está nese don natural do xenio transformador que hoxe nos reúne ao redor da figura de don Isidro Parga Pondal. O seu galeguismo e a defensa do emprego e a utilización do galego dentro do ámbito socioeconómico debe ser un exemplo permanente que na actualidade un bon número de empresarias e empresarios seguen e co que incrementan notablemente o proceso de instalación da nosa lingua nun ámbito no que históricamente o tivo moi difícil.
Isto podemos traducilo en que se Parga Pondal conseguiu integrar Galicia na modernidade científica e empresarial europea de hai 80 anos, hoxe temos moito máis doado levar o seu espírito aos homes e mulleres que procuran un auténtico benestar colectivo. Velaí a realidade actual daquel maravilloso pulo impregnando a nosa actividade empresarial de galeguismo, lingua propia e pensamento en clave de desenvolvemento dun país que progresou moitísimo desde aquela, pero polo que debemos seguir tamén traballando inmensamente cara a un futuro todavía máis brillante. Pechou o acto o reitor da Universidade de Santiago de Compostela, don Juan Viaño, reivindicando a memoria de Isidro Parga Pondal e a oportunidade de vencellar as estrategias empresariais coa identidade. Quixera comezar a miña breve intervención agradecendo, en primeiro lugar, a iniciativa do Foro Peinador que me transmitiron fai escasas semanas para o impulso do Día da Galeguidade e con el o homenaxe ao científico e empresario Isidro Parga Pondal. Dende o primeiro momento, como xa se ten dito e como non podía ser de outra maneira, me puxen á súa disposición para que este acto tivera lugar. Tamén quero agradecer expresamente a implicación das outras dúas universidades galegas no chamamento, tanto no chamamento ás empresas galegas para a incorporación da súa actividade á lingua galega, e non a incorporación á lingua galega, sino da súa actividade. E tamén nos outros, como xa foi mencionado polo reitor, nas outras iniciativas de impulso da nosa lingua nos foros científicos e empresariais. É sempre un exercicio reconfortante recordar, debater e comprender as actuacións trascendentais do pasado que marcaron un punto de inflexión na nosa sociedade e na nosa vida. Do profesor e investigador Isidro Parga tiñase dito moi pouco, aínda que foi un home fundamental na historia da ciencia en Galicia e do sector empresarial da mineiría. Isidro Parga Pondal é o resultado dunha política de apoio á formación e investigación implantada no período republicano, pero tamén dun espírito emprendedor. Daquela, os cambios viñan dados por un profesorado innovador, formado a carón da Xunta de Ampliación de Estudos. Viñan tamén a través da creación de mecanismos propios para transferir o coñecemento das aulas ao tecido empresarial. Viñan, polo tanto, do esforzo individual de moita xente que atopou a comodidade suficiente para lograr emprender rutas ilusionantes capaces de demostrar que neste país tamén se pode crear industria de calidade. A memoria de Parga Pondal volve hoxe a nós a través de actos como este. Aprendemos a importancia da combinación entre o esforzo persoal e a visión institucional e o tecido empresarial. Con Parga Pondal comprobamos que debemos sempre defender o talento e a formación e priorizar os retos ilusionantes e coherentes ante modelos burocráticos e rutinas consolidadas, non por eficaces, senón por vellas. Con Parga Pondal descubrimos, en definitiva, que o valor da galeguidade nas empresas nace co compromiso dos empresarios e crece co recoñecemento de todos nós. As tres universidades galegas sumámonos por convencimento a esta iniciativa de rexurdimento cultural. A identidade cultural galega precisa da colaboración empresarial para asentar os sinais de identidade na industria e nos sectores produtivos do país. Teñan a ben seguro que o compromiso de todos vostedes coa lingua e coa cultura galega perdurará para sempre.